Benvidas ao Obradoiro de Monólogos da UDC. O noso primeiro participante chámase Óscar Luís Blanco, é técnico de xestión en proxectos europeos, actualmente participando en iniciativas que involucran psicoloxía e medio ambiente. Hoxe ven presentarnos o seu monólogo Bailando coa zoonose. Un aplauso para Óscar. A zoonose. Ten nome de macrodiscoteca, non? Aí con bailaríns, con corpos perfectos, como eu, tamén cheirando a suor, como eu tamén, mentres corren as copas na barra libre, sí, barra libre de enfermidades infecciosas, eso é a zoonose. Pero que é? Pois, para algúns que acaban de chegar agora todavía, ou aqueles que son amigos do reggaetón, podemos explicar que a zoonose é un fenómeno que se dá cando unha enfermidade infecciosa pasa dun animal a un humano ou viceversa. Pero o que nos interesa? Que un bicho te pega un virus. Como sabemos máis da existencia deste fenómeno? Pois o amigo do reggaetón podría dicir Miami me lo confirmou. Bueno, pero isto é un pouco máis complexo. Resulta que agora hai un consorcio de 7 países da Unión Europea e 4 de América Latina que están traballando en coñecer un pouco máis este tema da zoonose. No seu equipo hai xente, de todo tipo de especialidades. Hai biólogos, virólogos, xeólogos, psicólogos. O que ven sendo un vingadores, reunidevos da ciencia. Fai pouco, todos estes expertos viaxaron ata Costa Rica, Guatemala e México, onde falaron con científicos locais e con nativos que saben o que é atoparse cun mosquito do tamaño dun dron. Empezaron analizando aos sospeitosos habituais, que son roedores, mosquitos, garrapatas, que en galego dícese carrachas, e chinches. Os 4 micromachines do apocalipse, as umpalumpas da maldade. Tamén coñeceron ali algúns nomes peculiares que recibían nese entorno. Por exemplo, a chinche besucona. Que nome tan romántico, para un animaliño que ven pola noite, mórdete ao redor da boca e dos ollos e despois caga nas feridas. Agora que lembro, tive unha moza que facía igual. Tamén é verdad que identificaron quen tiña máis papeletas para coller nesta rifa dos virus da zoonose. E son os gandeiros e os cazadores. Aínda que está prohibido, siguen cazándose papagaios, xabarís e crías de monos. Xente, en serio, unha cría de mono, un mono bebé. Por favor. Que bebé máis mono? Que mono máis bebé? Si, pode parecer un peluche deses que se collen na tenda do Acuario Finisterre, pero ese mono é un portador de virus a domicilio. Pero sempre hai algún que necesita a súa foto para o Instagram. Aquí está Coquito, o mono que pega febres hemorráxicas, #nature, #vida, só hai unha literal. Non renta, bro. E ademais tamén empeza agora aquí a xogar a superstición, manda truco. Algúns dos depredadores naturais daqueles bichos, como son as curuxas e as zarigüellas, son consideradas polos nativos como portadores de mala sorte e mátanas. Que erro! Unha curuxa é un control de pragas gratuito. Ti matas a curuxa porque che dá medo a aireada, o mal de ollo. Pero a semana seguinte tes centos de ratiños na túa almofada facendo unha rave, como as da película Sirat, pero con bailaríns con todas as súas extremidades. Mentres che cantan o oído, súbete la fiebre, que esta es mi infección, siente el vómito, va subiendo. E non podemos esquecer o amplo radio de acción que teñen estes bichos. As carrachas, por exemplo, van de humano a humano, van de animal a animal, de animal a humano. E fan como os ascensores en Inglaterra, van de floor en floor. E chega, como sempre, o tema estrela, o cambio climático. Nos últimos 20 anos, os mapas cambiaron máis que a cara da Kardashian, desplazando as áreas de influencia destes bichos. De feito, os próximos estudos vanse realizar en territorio europeo e aí comprobaremos se temos un problema máis grande que o cepillo de dentes do Demogorgon. Pois sí, isto é a zoonose, esa macrodiscoteca onde un come máis bichos co radiador do coche. Moitas gracias.